mentre non son as 8 en punto. Vexo. Aí esperando as 8 como agua de maio. Claro, que isto non é Alemania, non se pode comenzar antes. Puntual sí, pero... No, aquí ya me lo que va, ¿no? Aquí ya puedo probar. Vale moito. As 7 Canarias. Eso, pode comenzar. Ben, moitas grazas por diretes a todas e todos a esta película Castelao, que foi anunciada con moi pouca antelación, pero alégrome moito, pensaba que seríamos 10 ou 12, somos máis de 50. Somos polo menos 13. Sí. Como vedes, estamos falando en galego, é posible que aquí haxa xente que non é galega, pero nos, Moisés e eu, que son xepe, pertencemos a un grupo de teatro que fai teatro en galego desde hai máis de 25 anos en Barcelona, en Cataluña. Agrupación Teatral Furafollas. Iso é. Levamos comprobado que o galego é unha lingua transparente para a sociedade catalá. Sempre ben acollida e nos agradecemos moito ese pequeno esforzo que fai a xente tamén catalá para comprender a nosa lingua, a lingua galega. Queríamos agradecervos a vosa presencia. Te desluce aí. Agora outra vez. Agora estamos iluminados. A vosa presencia, tamén a presenza do Grupo Teatro Furafollas, de xente da CGB, e sobre todo o Cinema Girona, por dar esta oportunidade de presentar unha película en galego sobre un dos homes máis importantes da historia de Galicia, que é Castelao. E sobre todo a distribuidora Atalante, que se encarga desta estrea, desta película, e que nos encargou esta presentación. Que saibades que este é o ano Castelao, porque hai 75 anos que faleceu, precisamente. Esta película estrease en Barcelona, tamén se estrea en Galiza esta fin de semana, hoxe mesmo, e tamén fora de Galiza noutros lugares, como Navarra, Valladolid, Madrid ou Lleida. A película, a súa directora chamase Ángeles Huerta, e os actores principais son tanto Castelao, que é un actor chamado Xoan Forneas, como a súa muller, Virginia, que a actriz chamase Cris Iglesias. E aquí dice que é a primeira película, a primeira longametraxe que se fai sobre Castelao. Existe outra, que é un documental dos anos 80, feito en Argentina, feito en castelán, e sobre a vida de Castelao. Pero esta é a primeira película que se fai sobre Castelao. E non é exactamente sobre a figura de Castelao, tal como coñecemos, porque é un personaxe moi coñecido, senón sobre de Castelao antes de ser él. Por iso a película tamén se chama Antes de Nós. É dicir, como se criou Castelao ata chegar a ser o que ao final foi. Agora Moisés vai nos falar un poquinho de Castelao. O experto literato na materia. Bueno, moitas gracias, xefe. Eu tamén quero reiterar o meu agradecemento a todos os que vos achegastes aquí hoxe enchendo esta sala. Estou gratamente, non quero dicir impresionado, porque a capacidade de convocatoria de Castelao, a capacidade de convocatoria de Furafollas, pero é unha grata sorpresa tervos aquí. Tiña pensado, digo, a falar de Castelao. Decía, bueno, claro, mellor, imagínate que só hai galegos. Eu decía, Castelao, cando se dice isto de un personaxe que non necesita presentación, iso en Galicia é Castelao, un personaxe universalmente conocido, pero vexo que non é o caso, aquí estamos unha multitude de xente. Entón, con moito gusto, eu coido que para nós os galegos, como digo, Castelao, un personaxe que non necesita presentación, pero vamos a falar un pouco dele, especialmente os que son de fora, para os que poidan non estar familiarizados. Alfonso Daniel Manuel Rodríguez Castelao. O Manuel estaba moi escondido, despois me fai pouco que estaba aí. Nado en Rianxo en 1876, falecido en Buenos Aires, Argentina, en 1950, como decíamos, 75 aniversario do seu falecemento. É un personaxe como estábamos debatindo todos os títulos que se lle podían atribuir: escritor, novelista, ensayista, dramaturgo, crítico de arte, escenógrafo, artista, plástico, debuxante, caricaturista, activista político, pintor
Sempre se nos esquece de decir o máis fundamental que de feito de oficio era médico, realmente era un doutor en medicina, que sempre dixo que estudié medicina por amor ao meu pai, pero nunca exercín por amor á humanidade. Unha frase que despois outros utilizaba, pero unha frase de Castelao. Para quen poida, para os que coñecedes xa sabedes o que hai, para quen non este familiarizado, eu teño que pedirlle disculpas porque non temos tempo para abarcar en tan pouco tempo toda a figura tan enorme que basta decir que, sen dúbida, a persoa da cultura galega, da literatura galega máis importante do século XX en Galicia, fundador do Grupo Nós, que leva un grupo de intelectuais, literatos e escritores en galego que xoga un papel pioneiro fundamental na defensa da lingua e da cultura galegas, fundador do partido... E que un pouco tamén xoga o nome da película con iso, porque chamase Antes de Nós. Antes de Nós. Antes de ser Nós, pero tamén antes da xeración Nós, do grupo de intelectuais chamado Nós. Pois que estamos familiarizados, creo que é un xogo evidente, non? Pero creo que a algún sitio aparecía o título de Avance de Nosaltres, ou unha cousa así, pero creo que se perde ese matiz, non? Avance de Nós, eu digo Avance de Nós. Avance de Nós xa ten máis cousa. Bueno, fundador do Partido Galeguista, un dos pais do primeiro Estatuto de Autonomía de Galicia, dos primeiros autonomistas que había, de feito é quen o leva a Madrid con tan mala sorte, tan mala pata, que exactamente ese día que chega con ele a Madrid que ten lugar o alzamento nacional franquista. Sen a súa intervención non teria sido do mesmo xeito a autonomía galega tal e como se entende agora, o nacionalismo como se entende agora. Sí, permaneceu en Madrid para que fose aprobado o primeiro Estatuto galego, precisamente, en tempos xa da Guerra Civil, porque pensaba que no futuro iso sería importante, e probablemente tiña razón. Un artista gráfico, satírico, con relatos ilustrados de protesta social, que sentou un precedente que eu creo son unhas botas que ainda ninguén conseguiu encher, como se acostuma decir, non? Eu creo que todo o mundo concorda moito de... Bueno, e autor, ante todo, do ensaio fundacional do galeguismo sempre en Galiza, coa tremenda relevancia que iso ten. Eu coido que especialmente unha persona que eu creo que todo o mundo coincide que un carácter moral, eu creo, e un carácter social e ético que non se lle conoce tacha, que é moi distinguido por iso. Non nos chega verdadeiramente o tempo para decir, para afondar no verdadeiramente relevante que é esta figura en Galicia, non? Como decía Xepe, filme de hoxe, que se estrena hoxe, co cal, non o vimos, pero, como o nome non me indica, non é tanto sobre a súa vida, que coido que faría falta unha filmografía. Agora está Miguel Ángel Seixas presentando unha biografía súa de 3.000 páxinas, faría falta un cinema inteiro para toda a vida de Castelao con todo o que dixo. 3.000 ou 900? Antes dixo 900, pero dixo 9.000, entre 900 e 9.000. Cantos son, Joana? 3.000. 3.000. Un punto para Pontereas. Pero, que decía? Non nos chega, este é un filme sobre a súa mocidade, os seus comezos, a súa trayectoria como doutor primeiro, como médico, a súa vida persoal, familiar, e como el comeza a ser o que despois se convertirá, no? Que a personaxe que todos coñecemos. Non me quero estender máis. Sí, ao final da película quedadevos un ratillo máis porque imos anunciar tamén os próximos actos sobre Castelao que vai haber a semana que ven. Sí. Que disfrutes da película. Moitas grazas, un agradecemento de novo.